boas tardes. Despois de todo iso de contar, de visitas, que se basean en estar falando continuamente, quero decirvos isto antes de comezar co relatorio en sí, a xeito de limiar un libro, facer unhas advertencias, que hai un par de meses tive unha operación grave, no sentido de unha operación de peso, que foi estar 5 horas coa boca aberta para que me tiraran 14 dentes de arriba e 2 de abaixo, e non puiden falar durante 5 horas. E deime conta do valor de moitas cousas. O primeiro, do valor dos dentes, figurado por porqué. E do segundo, do valor da lingua, porque o día seguinte coseron a toda a parte de arriba e o día seguinte van e poñense esta prótese que teño agora, que resulta que ten a base é tan ancha que por os que son de filólogos entendedes de fonética non me deixa pronunciar ben as palabras que levan ese, como da barba, parece que teño un filete na boca, non me inhabilita para falar rápido, nin para transmitir conceptos, nin para nada disso, pero quero que saibades que teño un defecto de edición, pero é por culpa ata o mes de febreiro nada máis. Despois poderei falar de outra maneira distinta. O valor da lingua física, deime conta con 50 anos do que valía ter as pesas dentais no sitio e a lingua no sitio tamén. A outra lingua nosa, deime conta moito tempo do valor que ten. Vale, para falar de economía, vamos a falar despois aquí de neurociencia, de audiovisuais, un montón de cousas, pero outro día, estando, dixeron aí que eu que era fruteiro, que é do que vivo, do resto non vivo, fun coller castañas a comprar castañas aos Ríos. O Ríos é un concello de Galicia deses 300 e pico que non coñece ninguén. Entre Verín e a Gudiña no medio, onde están as vendas da Barrera e os Ríos. E dentro dos Ríos unha aldeiña que se chama Castrelo de Cima, este é Castrelo de Baixo, este é Castrelo de Cima, non sei por qué, pero é así. Son de Ourense, decidimos así. Ali a economía, falar de economía da nosa lingua non é falar do IBEX 35, Nikkei, do nada. É, durante 2 meses, falar de castañas. O Telesforo paga 70, o que están a precio baixo este ano. O Johnny das vendas da Barreira paga 80. Eso é a economía real. E a economía é falar de sentimentos tamén ali, porque estaba ali Seferino, con 40 anos, retornado de Madrid, sen traballo, cuidando da nai, e vas a aldea a buscar castañas e acaba falando da vida da xente. Que, por certo, falando de sentimentos, a saída había unha moza ali, unha señora delgada, uns ollos azuis preciosos, e di, que? Usted pasa dos 30 xa, non? E digo, 83. Usted de nova tuvo que terlos á cola. E dime, mirad en 4 palabras o que me dixo é, ainda podes probar hoxe. Iba a mirar a castaña que tiña apañada, deixei da castaña e mire, levo un camión moi cargado, estaba a policía aí nas vendas da Barreira, deixámoslo para outro día. E non podo sair de ninguna aldea, mesmo na feira, cando estamos vendendo, outro día apareceu unha muller, estaba en Padrón, e falaba de maneira distinta, e dicía, eres de Cangas? E dicía, eu son dun sitio que non sabes, que ti non conoces. De onde? Da Illa de Ons. Sí, fixemos 4 visitas guiadas este verano, conozo a Illa de Ons. Chamábase Méndez Patiño a señora e home Patiño Méndez. E ao salir da aldea preguntei, as castañas de Son do Souto das Cortiseiras, son da Fonte do Abrollo, son do Cabanca dos Infernos, e de talasonimia e de toponimia quería falar hoxe brevemente. É dicir, que un uso máis da lingua, desa lingua a que temos que mirar en futuro, e ainda que a talasonimia, a toponimia leva aí centos, miles de anos, queremos evitar que cando calquera planta o seu chalé nunha aldea non lle poña las garzas, el robledal, non, porque a nosa terra, nos 30.000 kilómetros cada vez que temos uns 3 millóns de topónimos, está todo nomeado. Eu que son de Bayona, que son de Porto de Mar, vou falar especificamente
no que me dea tempo dos nomes do mar. Está todo nomeado. Un neno, unha nena que nacía nunha aldea do interior de Galicia ou que nacía nunha aldea mariñeira, da mesma maneira que aprendía varios centos de palabras da súa lingua materna, que sempre foi o galego, para poder moverse polo mundo, para poder falar cos irmáns, para poder falar co sogro, para poder falar co porco, non nos poño xuntos para falar con animais e con persoas, tiña que aprender un vocabulario para relacionarse. E da mesma maneira tiña que aprender centos de topónimos, son computadores humanos. Albino 30 de Torroña deu 792 topónimos, e seguro que lle esqueceu algún. Unha persoa que domina perfectamente os Montes da Groba na aldea onde naceu ali en Oia, na parroquia de Burgueira. Por que? Porque a toponimia, a función primordial que ten, é a de ser un GPS. Non o inventaron os americanos, nin japoneses, nin alemáns. Aquí, en todas partes do mundo, para poder relacionarte e figurarnos que Albino 30 lle di o fillo máis vello: neno, vai de diante co carro das vacas a... Que lle di? Vai a Serra da Groba. Serra da Groba ten 100 e pico de kilómetros cuadrados, ten que decirle un punto concreto. Pois se lle di a Meniña das Chans, os GPS fallarán porque están dislocados uns metros. Vai a Meniña das Chans, que é unha miniña, que é unha mina, que é unha mama que hai ali nos cortelliños a 500 e pico metros de altura. Vai ali clavado. Outro día, estaba un amigo meu que está aquí presente, Xilberte, estaba no monte, estaba na Serra da Groba, prospectando, a ver se aparecía algún petrolífero novo máis, e apareceu a Farisí. Mire, ¿no vio por aquí usted unha vaca muerta? Me pregunta xa, unha vaca morta, dixeron o sitio, en la Sierra de la Groba. Home, ten 100 e pico kilómetros cuadrados, que sei. Non dixeron o sitio. E contestou, ben, fíese polo olfato, claro. Era máis semana de vaca morta. Está todo nomeado. Porque ten esa función de GPS, de localizador. Non é aprender unha poesía ni unha listaxe de memoria. É a relación da palabra co espazo. E a palabra, os topónimos, sempre, cando se lle puxeron hai 50, 100 ou 4.000 anos ou 5.000 como os temos, era unha palabra da lingua normal e corriente. Que pasa? Que se volven escuros co tempo. Ninguén sabe hoxe, a non ser Gonzalo Navase, catro filólogos, que significa nin Vigo, nin Lugo, nin A Coruña, nin Bayona, nin Irán. Significar nin Gondomar. Significaron algo cando se lle puxo. Pasa que todo pasa, nada queda, e perdemos o significado. É máis complexo por ser un medio hostil, sobre todo cando hai galernas. Olvidarnos, escribía termos, non se chaman cicloxéneses, toda a vida se chamaron galernas. Cando viñen eses ventos do sudoeste que rompían con todo, en Bayona cruzaba o mar da Cuncheira para a Ribeira, sempre foron galernas, e galernas era sinónimo de fame, eran meses sin ir, sin poder ir pescar. Iso houve sempre na nosa costa, e chamámoslle talasonimia aos nomes do mar, pero a que nomes do mar? A franxa intermareal, as pedras que molla a subida e a baixada das marés, iso está nomeado por unha agudísima observación da natureza de mariñeiros, de mariscadoras, de percebeiras, de argaceiras que traballaron o mar, e teñen que decir, se saben onde hai unha manta de percebes, onde está a manta de percebes? Non lle poden decir silleiro, porque silleiro é enorme, e hai 50 topónimos, talasónimos ali. Dille a atravesada e van de maneira moi precisa a aquel sitio. Entón, se nos queremos saber onde están os talasónimos no medio do mar, todo isto, mapa topográfico, isto é a zona da desembocadura do Remillo, é horrible. Ninguén prestou atención a querer recoller unha parte importantísima da nosa fala, que é a relación coa paisaxe, a relación co mundo, a relación co noso territorio, que temos un territorio na talasonimia que leva aí miles de anos, porque levamos vivindo nesta terra de maneira continuada durante miles de anos. Entón levamos conservado, sobre todo dos grandes accidentes orográficos, os nomes dos grandes ríos e das grandes montañas. A maioría son nomes prerromanos que poden levar aí 3 ou 4.000 anos. Iso temos que potenciar, non podemos permitir mira el valle, ni las garzas, ni los robledales. Temos que reivindicar que se poñan os nomes que reciben. E a única maneira é esta, preguntarlle a eles, e preguntarlle rápido,
porque a xente morre toda, morre todo o mundo, e debaixo do sueste, que esa horra de andar no mar, o da boina, do pano da cabeza, hai moito saber, hai centos de miles de topónimos, e temos que recollerlos xa. E foi a maneira de non recoller a talasonimia na nosa costa sur, e fixemos algunas sondaxes que recolleuse na zona en Lira, en Covas, no Ferrol. É común a toda Galicia, somos un mundo cultural homoxéneo, e a mesma maneira de responder da natureza é igual en toda Galicia. E foi aquí que tivemos que preguntar, isto non vale para nada, nese treito que mirades aí non recollemos 120 topónimos, aí hai 3 topónimos que ademais non existe, é mentira, está dislocado, isto non vale para nada, é pouca atención das autoridades, e hai que preguntarlle a eles, os que mariñeiros e arjaceiras, se están nas travesas diante de Cancajado apañando os percebes. Está todo nomeado, as pedras do mar están nomeadas, a franja intermareal, a superficie do mar está zonificada, as instalacións portuarias, os montes que hai ao redor que lle valen para marcar e poder emprazarse, situarse no medio do mar, e a cousa máis complexa é que o fondo do mar está nomeado. Un mariñeiro sabe perfectamente se o fondo do mar hai area, se hai puncha, se hai pedra, se hai un cabezo, se hai un con, se hai unha laxe, e domino, isto non é nada, esta tecnoloxía é unha atrapallada ao lado desta de aquí. Isto é chumbo, e pode ser de pedra para familias máis pobres, cóncavo pola parte de abaixo, aquí vai grasa, e isto lárgase pola borda hasta que fai así, peta no fondo do mar e aí para, porque ten dúas funcións, largar e botalo pola borda e recuperalo, usas un verbo precioso que é o verbo alar, e cando estás recuperando estás medindo as brazas de profundidade, e sabes que profundidade hai, e nesta grasa ben pejada cuncha, ben pejado arjazo, e se hai un afundimento ben pejado óxido, e dependendo da natureza do fondo, da orografía do fondo, criaránse robalizas ou curvelos ou peixes planos se hai area, e teñen todo nomeado o fondo do mar con topónimos e saben a natureza do que hai ali. É alta tecnoloxía, é de Migueliño do Burgo en Baiona. Mirades as rastreiros na praia da Cuncheira, tivemos que recorrer a eles, e despois temos unha riqueza que o día que se recolle a talasonimia en condicións, os mariñeiros, a pesar de ter moita memoria, escribiron, as familias, as persoas curiosas, escribiron porque son segredos de familia, sabendo que hai pesqueiros vos. Pero iso que está lendo aí, está escrito nos anos 40, íntegramente en galego, xente que se educou na República, non é ninguna novidade. E en 52 páxinas, Pepe Selegante, que nacera en 1916, aporta máis talasonimia que todas as cartas náuticas da entrada da Ría de Baiona e de Ría de Vigo, que se publicaron desde a primeira no ano 1300 e pico ata a última do ano 2000 e algo. Máis talasónimos e máis nomes do mar que calquera das cartas. Mirando iso, quen conoce a Baiona sabe que está mirando a Torre do Príncipe, sabe que hai unhas casas e localiza perfectamente os jabotos do sur. Temos tamén de outro home que se chama Maginó, que nos pasou, iso unha delicia, con mala letra, foi a escola que puido, empezou a ir ao mar, aos 8 ou 9 anos, tiñan unha necesidade xenética de meterse na embarcación dos pais, dos avós, para ir ao mar, e son outras 40 páxinas preciosas. Chámase Maginó porque acomodaba moi ben as hachas de leña como a liña Maginó da Guerra Mundial. Quedoulle Maginó, bueno, iso é, non entramos no mundo dos alcuños, que é outro mundo aparte. Mirade, iso que está aí é Cabo Silleiro, é un mapa mudo, é unha foto muda, a recollida, e da que a fixemos nós fomos a cadea de transmisión deses homens que estaban nas embarcacións. O resultado é este. E así toda a costa do país, se hai un bo recolledor e se hai un bo informante. Poderíamos comentar un por un, só vos comento un rapidísimamente. Este que está aquí, o Cunichán, non hai filólogo, e da que se chama Antón Santamarina e Gonzalo Navasa, que saiba o que significa iso. Hai que preguntarlle ao mariñeiro de Baiona, porque o 1 de abril do ano 1906 afundiuse un barco aí que se chamaba Collingham, e a traducción simultánea galego Cunichán, que é bastante parecido.